polas túas palabras e damos oficialmente por inaugurado este Festival das Letras Galegas 2026, adicado este ano á escritora Begoña Caamaño. Escritura e lectura van da man, por iso queremos destacar a importancia dos clubs de lectura como dinamizadores culturais e comunitarios. Tanto a miña compañeira Valeria como a min formamos parte do club de lectura Lalpacontos da ESO e podemos falar desde a experiencia. Quixemos convidar a Cristina Pérez, unha grande admiradora de Begoña Caamaño, para que nos transmita a súa paixón por esta muller que, ademais de escritora, tivo unha sólida trayectoria como locutora e xornalista radiofónica. Cristina forma parte do Club de Lectura de Adultos que se puxo en marcha por primeira vez neste curso académico. Grazas, Cristina, por a túa implicación en todas as actividades do centro, non só como presidenta da AMPA do CPI Plurilingüe Verxe da Cela, senón participando activamente en moitas das iniciativas do colexio. Boas tardes. Convidaronme a que viñera a contar o que sei de Begoña Caamaño. A pesar de que ten 2 libros escritos, os cales eu mesma solicitei que léramos no Club de Lectura dos Adultos, nesas estamos, eu coñecín a Begoña na radio. Son así do ointe da radio e lembro que nun tempo escoitaba o Diario Cultural na Radio Galega. Fai pouco escoitei decir a unha periodista que os ointes sempre pensamos que nos están falando soamente a nós, e sinceramente é así. Lembro a Begoña falar de feminismo, lembro cando mencionaba o traballo feito pola Marcha Mundial das Mulleres, e tamén que cando facía algunha crítica literaria ou referencia a algún tema da cultura, a percepción de sentir que tan culta e que tanto tiña que haber lido e estudado para ter eses coñecementos e saber transmitilos. En definitiva, eu tiña a Begoña como un referente da cultura e de ideario na miña vida. Tempo despois, ano 2013, cando saiu o disco de Uxía Senlle Fixo, de Rosalía Pequeniña, aledeime de ver o prólogo escrito por Begoña. Vou vos ler un pedazo. Rosalía Pequeniña sería hoxe como daquela, unha nena guerreira, gustaríalle o rock, tocado con gaita e vestiría de punky, porque as mulleres e as nenas de agora somos como a elas, batalladoras, poetas na vida e na literatura, da tribo, daquelas que non só cantan as pombas e as flores. Rosalía sería hoxe unha rapaza que rapease ao son dun pandeiro para cantar as súas alegrías e as súas penas, e tamén as alegrías e mágoas de quen a rodea, a súa aldea, a súa xente e a súa terra. Por último, decir que sentín unha alegría moi grande de que lle dedicaran as letras galegas a alguén que foi coetánea a min e que admiraba e admiro. Grazas. Graciñas, Cristina, por transmitirnos a túa paixón por Begoña. Lucía Bonome, nai dun alumno de segundo de primaria, é compañeira de Cristina no Club de Lectura de Adultos. Tamén se ofreceu para compartir conosco o seu achegamento á figura de Begoña Caamaño. Boas a todos. Ante todo, grazas pola oportunidade de poder compartir con vos a celebración dunhas festividades tan especiais para a nosa cultura como son os mallos e o Día das Letras Galegas. Vou vos ler un anaquiño da obra O transgredir das ondas, na que Paula Carballeira, amiga de Begoña Caamaño, nos achega de un xeito máis familiar á vida da homenaxeada. Trátase da lembranza á mesa, e di o seguinte: A derradeira vez que vin a Bego foi cando me ofreceu unha mesa. Nesa ocasión era ela a que se mudaba, aceitei sen dubidalo. Era unha mesa pequena, de escritorio. En principio non a precisaba, pero descubrín que sí, que na miña disposición caótica das cousas, a mesa de Bego cadraba perfectamente. Aínda hoxe, cando me sento diante dela, teño a impresión de que leva comigo desde sempre. Acontece o mesmo con algunhas persoas. Vives en elas ata que as atopas e cando faz, semella que antes te faltaban. Escollín este anaquiño porque creo que ao longo das nosas vidas todos nos atopamos con persoas así, que aparecen case sen decatarnos e pasan a ser pezas indispensables. E se nos paramos a pensalo, coa lectura tamén acontece un poquinho o mesmo, non? Ese libro que, cando rematas, se fai pensar en certas cousas da tua vida, ese outro que non querías ler ou que querías que non che ia gustar e volveríalo a ler 1000 veces máis, como esa mesa que non precisaba e resultou encaixar perfectamente na súa vida. Levoume tamén ata os clubes de lectura,
xa que formo parte do de adultos deste colexio, e nos que nos axudan, a veces, a por orden no noso caos literario, e complementano coa compañía de outras persoas, novas amizades, novos retos e, por suposto, risas, que nunca deben faltar. Así que sorride moito e grazas. Grazas, Lucía. Acompáñanos hoxe tamén a nosa profe de Lingua Galega da ESO, Laura Pensado, que tamén elixiu unha lectura do libro O transgredir das ondas, de Paula Carballeira, concretamente o titulado A mudanza. Durante as últimas semanas, Laura estivo promovendo activamente a figura de Begoña entre o seu alumnado da ESO. Ademais de profesora, Laura forma parte do Club de Lecturas de Adultos e é dinamizadora do Club de Lectura da ESO. Hola, boa tarde. Vou ler un texto de Begoña Camaño sobre a mudanza. Entre a casa que deixaba e a casa a que ia, había uns 15 kilómetros de distancia. Non levaba moitas cousas, un somier, unha cabeceira, un colchón que pesaba como se tivese recheo de pedras, unhas caixas con libros, varias maletas. Bego ofreceuse para axudarme coa mudanza. Ter unha amiga que se preste voluntaria para desmontar mobles, cargar, baixar e subir escaleiras con caixas, descargar, subir escaleiras con caixas, montar os mobles de novo e facelo con alegría, é un auténtico tesouro. Ademais, ela estaba tan contenta por min porque eu tivese unha casa propia que podería encher co que quixese, como quixese, que nos contaxiou a alegría aínda que cheirásemos a suor e nos doesen as costas. Fomos cear, brindamos, alguén propuxo quedar a dormir comigo, pero Bego dixo que non, que tiña que estar eu soa, coa miña gata, porque así comezaba a gozar da independencia que me daba estrear unha vida nova. Agora xa podemos coñecer máis a Begoña Camaño e para afondar máis na súa figura, Rosalía e Mateo de terceiro de primaria decidirán a realización do cuestionario PROUS a Begoña Camaño. Este é o cuestionario que lle fixo o escritor, profesor e amigo Ramón Nicolás a Begoña Camaño para o seu blog Caderno de Crítica e que aparece no libro Begoña ou a prazer da amizade, de Beatriz Maceda. Ola, sou o profesor e amigo de Begoña Camaño, Ramón Nicolás. Este é o cuestionario PROUS, unha entrevista que lle fixen ao homenaxeada das letras galegas para o meu blog Caderno de Crítica e que aparece no libro Begoña ou o placer de amizade, de Beatriz Maceda. Principal trazo do seu carácter: A alegría. Que calidade aprecia máis das persoas? A bondade. Que agarda das súas amizades? Que me queiran como eu os quero. A súa principal envía? A preguiza. A súa ocupación favorita? A lectura. O seu ideal de felicidade? Vivir nun mundo sen injusticias, cheo de mulleres e homes libres e felices. Cal sería a súa maior desgraza? A dependencia física e a demencia. Que lle gustaría ser? Boa persoa. En que país desexaría vivir? Na Galiza e con menos choiva. A súa cor favorita? Lila. A flor que máis lle gusta? O tulipán. O páxaro que prefire? A sandoriña. A súa devolución na prosa? Cortázar, Clarice Lispector. E na poesía? Ana Romani, Miguel Hernández. Un libro? Todo cando amei, de Siri Hustvedt. Un héroe de afición? Trancos, nesa faceta do Señor dos Anéis. Unha heroína? Ana Karenina. A súa música favorita? Folk Uxía.
Na pintura, Kandinsky. un héroe ou heroína na vida real. Frida Kahlo. O seu nome favorito. O que ten calquera das persoas que amo. Que hábito alleo non soporta. Arruintado. O que máis odia. O fascismo, a intolerancia. A figura histórica que máis despreza. Franco, Hitler. Un feito militar que admire. A toma da Bastilla ao salto do cuartel de Moncada. Que don natural lle gustaría ter? Estar adaptada para a música. De que maneira lle gustaría morrer? Dormindo sen dor. Cal é o seu estado de ánimo máis habitual? A alegría. Que defectos lle inspiran máis indulgencia? A preguiza, os medos. Un lema da súa vida. Canto máis felices sexan os demais, máis feliz serei eu. Hasta logo. Xa todos coñecedes a Patricia Pena, mestra de terceiro de primaria que acompaña hoxe aos seus alumnos Rosalía e Mateo. Hoxe quere estar connosco como nai dun alumno de educación infantil e como membro do Club de Lectura de Adultos. Patricia está moi concienciada coa importancia da lectura no proceso de aprendizaxe. Destacamos a súa dedicación como coordinadora da biblioteca, deixando unha pegada na súa transformación e modernización. Agora Patricia procederá á lectura do texto Begoña ou o prazer da amizade, de Beatriz Maceda. Bueno, hola a todos, eu vou ler aquí un pedaciño deste libro do que xa leron os nenos, de Begoña ou o prazer da amizade, na que as persoas protagonistas dos seus libros, dos libros de Begoña Camaño, narran a súa vida. Esas figuras de mulleres mitolóxicas como Penélope, Morgana, Xenebra ou Circe. E este libro di así: Penélope, ti narrarás a súa infancia, ese tempo en que a imaginación e as palabras se entrelazan como fíos e compre aprender a tecer e destecer, a observar todo o que acontece ao redor coa curiosidade da primeira vez, como así fixeche ti durante anos, desde o cuarto do teu pazo para manter a túa liberdade. E a túa historia fará da nena Begoña unha tecedora de palabras para se revelar ante as injustizas. Morgana, ti, a sabia que habitabas nas marxes do poder, na illa de Avalon, e que revelache verdades ocultas, narrarás o teu paso pola radio, ese lugar en que a voz non ten rostro, xustamente onde Begoña lle dará a quen non a ten. Seredes xuntas unha soa voz. Xenebra, ti que viviche atrapada entre o deber e a verdade, que coñeces os xogos do poder, narrarás o seu tempo como xornalista, porque como fixeche ti, Begoña, irá na procura da verdade. Será un dos seus espazos para defender as súas ideas feministas, de igualdade, de xustiza, de antimilitarismo. Xuntas seredes cronistas. Circe, ti, a deusa que vive na illa de Ea, o lugar en que as mulleres atopan a liberdade, en que chegan fuxindo de situacións de maltrato, onde procuran a igualdade, narrarás o seu activismo feminista e cultural, porque como a ti, Begoña non obedecerá, senón que cuestionará e elexirá para que a historia das mulleres non sexa contada por outros. Xuntas crearedes unha rede de afectos. Cando remataron de ler, desenrolaron o pergamiño misterioso. O ollar das 4 amigas reflectía unha intensa curiosidade.